incineración, xa tasa, pero a realidade é que na xestión do propio concello non hai datos sobre isto alén dos animais que entran e saen da canceira, que por certo non temos tampouco datos do ano anterior, non? Segundo eses datos, pois existe unha grande proporción de animais sacrificados, ou polo menos sabemos que menos dun 30% son os animais que se lles consigue pois un fogar de acollida que en teoría debía ser pois a máxima preocupación da canceira, non é un lugar para exterminar animais de compañía, senón deberá ser un lugar onde se lle buscase pois un fogar a eses animais que non teñen a culpa de ter sido maltratados e abandonados, non? Realmente nos consideramos que non é a xestión por parte dunha empresa privada o máis adecuado para ningún servizo, pero para este tampouco, porque un servizo pois é bastante sensible. É probable que se poidese dar dentro público, pero tamén é probable que outros colectivos en ánimo de lucro se poidesen facer cargo do mesmo. Temos un problema, a empresa privada obviamente non vai a buscar unha pérdida non económica. E aquí, neste caso, é bastante evidente que é moito máis doado tamén, entendemos, producir sacrificios de animais que o traballo que implica buscarlles pois, un fogar adecuado. Eu non sei se, tamén o preguntamos nesa pregunta, ten constancia a Xunta de Galicia das demandas cidadás dun cambio deste modelo de xestión do canil municipal de Coruña. Agora mesmo saberá vostede que hai pois unha demanda en curso contra varias persoas activistas, o cual xa agota que enche o vaso da paciencia. En vez de buscar solucións, a empresa o que fai é atacar as persoas que reclaman, ademais, pois que se dé outro trato aos animais. Non sei que opinión lle merece a Xunta de Galicia. En todo caso, como a pesares da que a canceira municipal e tamén responsabilidade da Consellería, neste caso, pois, de Agricultura, non sei se de Agricultura ou de Medio Ambiente, que non sei, disculpe, porque non sei o cargo que ten vostede, non dixo o presidente a hora de respostar, tamén inspeccionar pois, os propios canís e a cumprimento da normativa, nos preguntamos cantas inspeccións fixa a Xunta de Galicia no canil municipal da Coruña, dende que pois, foi concedida precisamente esa concesión a esta empresa, Servigal. E si pensa incrementar estas visitas por mor destas queixas. A nós nos gustaría saber que opinión lle merece tamén esas cifras que indican que non se, aparentemente non se está a facer o traballo adecuado porque se están a sacrificar moitos máis animais dos que realmente se están ou ben a recoller pois, polas súas familias ou ben dos que se está a buscar unha familia de acollida. Polo tanto, nos entendemos que a maneira máis adecuada de xestionar unha canceira municipal non é a que se está a dar. Entendemos que a tendencia deberá ser a non sacrificar animais que están sans, senón a buscarlles unha saída paralelamente a facer campañas de esterilización para evitar que existan máis animais abandonados e criando polas rúas, sobre todo tamén en consonancia con esa modificación legal aprobada no propio Parlamento de Galicia e impulsada por este grupo, que incide tamén pues, na propia prevención e nesas campañas de prevención que, por certo, tenemos que avaliar en breves que traballo está a facer a Xunta de Galicia. Máis nada por agora. Respostará por parte do Goberno a directora xeral de Conservación.